Ben, eu son Fernando e son comercial, vendedor, representante, viaxante, todos estes oficios que ven sendo o mismo. Trátase de vender. Primeiro fun dependiente dunha librería, papelería, despois comercial de material escolar, ata que en 1989 chamaronme da editorial Galaxia para que fose o seu comercial, para vender os libros de Galaxia. Para a venta, para este oficio, eu creo que a ferramenta máis importante é a linguaxe, a lingua, a comunicación. Iso é, entre os humanos, o que nos fai que nos comuniquemos, que cheguen as mensaxes a xente. Entón, tanto dá, ou iso pensaba, tanto dá vender un lápiz, unha goma de borrar ou un caderno, ca un libro. Pero, cando empecé a traballar na editorial Galaxia e empecé a vender, a promocionar os libros desta editorial polos centros de ensino, eu dicíalles que estaban moi ben, que se vendían moi ben, que tiñan unha portada moi chula, pero non funcionou. Non funcionaba porque deime conta de que iso non é suficiente. Eu non era un gran lector, e menos lector en galego. Pero que fixen? Empecé a ler os libros que logo ia vender. E aí produciuse o feito que non é maxia nin é nada, pero que funciona así. Que a xente atendíame e escoitaba o que eu lle contaba porque os libros xa os tiña dentro, xa era da miña propiedade, entón eu era capaz de expresar o que me parecía máis importante deses libros e que eles poderían ser a función como lecturas e para o que quixeran, é dicir, para facer traballos, e aí é como funcionou. Porque sempre me pregunto como Galaxia colleu a unha persona que tampouco son licenciado en filoloxía nin nada disso, simplemente fun vendedor. Pois eu creo que o que máis valeu en todo isto foi a miña forma de comunicarme, que sempre fun galego falante, e utilizo o galego para expresarme sin ningún prexuicio, máis ben sinxelo, e esa fórmula chegou a funcionar. Eu creo que o obxectivo cumpliuse, e o que quero con esta mensaxe é que dicir que todo o que se queira dicir e expoñer e comunicar, se un o fai desde a súa lingua materna, faino moito mellor. Ou iso o penso eu.